Pregunta de don Ana Belén Pontón Mondelo, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, sobre as actuacións que vai a impulsar o señor presidente do Goberno galego para garantir a existencia de instrumentos financieros propios ao Servicio de Galicia. Para formular a pregunta, ten a palabra a señora Pontón Mondelo. Moitas grazas, señora presidenta. Señor Núñez Feijóo, pois nos hoxe non imos falar efectivamente das incoherencias das súas nin do Partido Popular, porque en tres minutos non nos chegaría nin para poder empezar. E queremos falar de futuro, de cal é o futuro do sistema financiero galego, porque somos conscientes da importancia vital que este asunto ten para calquer estrategia de recuperación económica e para que en Galiza podamos empezar a falar de que o noso tecido productivo ten apoio desde o ámbito do crédito. Mas tamén temos que decir hoxe aquí que compartimos a indignación de milleiros de persoas ante un rescate que supón unha auténtica estafa social, un roubo ao conxunto da sociedade. Tense nos dito durante estes anos e durante estes últimos meses que non había cartos para a sanidade, para a educación, que non había cartos para solucionar o problema das preferentes, mas si vemos que hai cartos para tapar os excesos e as alegrías que tivo a banca durante estes anos. Nada máis e nada menos que 100.000 millóns de euros que imos ter que pagar entre todos e todas, non só a través dun maior endebedamento e déficit público, sino tamén con novos recortes sociais. E este rescate é tamén a evidencia máis clara do fracaso das reformas do sistema financiero pactadas polo Partido Popular e polo Partido Socialista. Non esquive vostede as súas responsabilidades na situación que temos na actualidade. E tamén a evidencia do fracaso dun modelo europeo que vostede defende, un modelo antidemocrático ao servizo dos mercados e que literalmente está arruinando a miles de persoas e tamén ao noso país. E parécenos grave que se impoñan este tipo de medidas conculcando un dereito básico nun sistema democrático que os cidadáns sepan a verdade e que teñan dereito a opinar sobre unha política que non votaron nas pasadas eleccións. Porén, señor Núñez Feijóo, esta situación, este rescate, é dobremente lesivo para Galiza. Castigará a inmensa maioría do noso povo e supón o certificado de defunción para o sistema financiero galego. Vostede fixe unhas declaracións nas que viña a decir que o rescate era unha boa noticia para Nova Galicia Banco. As súas declaracións, señor Núñez Feijóo, non teñen credibilidade. Teñen a mesma que as do señor Rajoy cando pasado domingo, antes de ir ao fútbol, nos decía que non había rescate. Desde o Bloque Nacionalista Galego negámonos a aceptar este deseño e pedímoslle, señor Núñez Feijóo, que escoite as propostas que hoxe lle facemos. A primeira, apostar pola verdade e pola transparencia. Este Parlamento ten que constituir xa unha comisión de investigación. Vostede leva durante varios meses con excusas simplemente para justificar a súa negativa, o seu veto, a que os galegos e as galegas sepan a verdade sobre que pasou na xestión das caixas e cales son tamén as responsabilidades políticas. E vostede tenas e está escondendoas tamén co seu veto a creación desta comisión de investigación. Vaya rematando. E para o futuro do noso sistema financiero temos claro que a única alternativa é unha banca pública, pero galega. Señor Vázquez, galega, que iso é algo moi importante. Nos estamos pedindo a transferencia do FROP, da participación do FROP. O Partido Popular e o Partido Socialista hai uns días negaron no Parlamento do Estado que se transferira a participación do FROP a Galiza. Non sabemos, señor Núñez Feijóo, que opina vostede do voto que tiveron nese debate. Remate, os deputados, señora Pontón. Eleitos por Galiza, os deputados do Partido Popular. Mire, estamos nun momento crítico no que non sirven as frivolidades nin estar constantemente dicindo que o presidente da Xunta de Galiza non ten ningunha responsabilidade no que pasa neste país e que todo é culpa dos demais. Vostede ten que decidir se continúa coa súa política de sumisión á banca e aos deseños do goberno central. Moitas gracias, señora Pontón. Ou se realmente por unha vez vai a defender o que lle convén a Galiza. Moitas gracias. Resposta do presidente da Xunta. Señoría, me pregunta que íbamos a facer para contar con instrumentos financeiros o Servicio de Galicia. Vamos a seguir traballando, señoría. Dende o primer día estamos traballando. Dende o primeiro día. A pesar de atopar a situación coa que nos atopamos en abril do ano 2009, da situación das entidades financeiras caixas galegas,
Estamos traballando, como vostede debería de saber, dende o primeiro día. Se tivéramos feito o que recomendaban outros, sin ir máis longe, os seus socios de goberno en todas as institucións, hoxe as caixas serían un recordo diluído noutras entidades. Aproximadamente teríamos o 1% de Bankia e aproximadamente teríamos o 3,5% de Banca Cívica, por exemplo, sede en Madrid e sede en Cataluña. Señoría, agora existe unha entidade galega, é certo, que loita como as demais, sin dúbida, no peor momento do sistema financeiro español, sin ninguna dúbida. E agora, señoría, temos o seguinte plantexamento. Temos que atopar unha entidade solvente, e que senón non é banco, solvente. E temos que intentar e conquerir que esta entidade siga tendo a súa sede, o seu domicilio, o seu equipo directivo, os seus servizos centrais en Galicia. Esa é a nosa proposta dende o principio. Como sabe, cambiamos a lei, e os seus socios a recurriron en Madrid. Como saben, apoiamos a fusión, e os seus socios estuveron intentando boicotear a fusión. E como sabe, temos agora a posibilidad de seguir adiante. Non sei o que van a facer os seus socios, porque despois de escoitalo, son incapaz de saber interpretalos. Señoría, denunciamos os bandazos normativos. Non mudamos de opinión. Xa nos dixeron que non querían caixas e que querían bancos. Seguimos traballando nese escenario. E agora vamos a seguir traballando para manter unha entidade solvente en Galicia, cun equipo directivo galego, cun os servizos centrais en Galicia, cun domicilio social e cunha sede social en Galicia. Señoría, vostedes formaban parte de unha coalición electoral que gobernaba en Galicia durante os anos 5, 6, 7 e 8 hasta marzo do ano 9. E formaron parte de... Señoría, silencio, como vou por a inventar o bipartito se xa está nos anales da historia de Galicia? Señoría, e seguiron formando parte de unha coalición económica durante silencio, cinco anos favor, apoyando os presupostos do señor Rodríguez Zapatero. Mire, señoría, hoxe sale nun xornal cando se capitalizou a banca no mundo. En Estados Unidos, en Alemania, no Reino Unido, en Holanda e en Bélxica, se capitalizou no ano 2008. En Grecia e en Irlanda, no ano 2010. E en España, no ano 2011 e no ano 2012. Vaya señorías, rematando, presidente. Vostedes apoyaban os presupostos do señor Rodríguez Zapatero no ano 5, 6, 7 e 8. Non pensaron por un instante como estaban as entidades financeiras galegas e o que vostedes apoyaban en Madrid se interesaba ou perxudicaba Galicia. Señoría, fagan examen de conciencia, non den clases de patriotismo e sexan un pouco coherentes. Réplica da señora Pontón Mondelo. Señor Núñez Feijóo, creo que non está vostede en disposición nin de dar leccións de coherencia, nin moito menos de fuxir do debate tan importante que hoxe temos nun tema que é vital. Mire, se quere falar de pactos, fale co seu jefe, o señor Rajoy, e co señor Zapatero, que foron os que pactaron unha reforma da lei que levou á desaparición das caixas. Pacto entre o Partido Popular e o Partido Socialista. Se quere falar de pactos económicos e de pactos para os bancos, tamén pregúntelle á dirección do seu partido en Madrid. Se pactaron todos os decretos da reforma financiera, se foi o PP quen apoyou todos os bandazos normativos que levaron a esta situación, todos e cada un. Silencio, por favor. Que non eluda. E non silencio. Señor Feijóo, as súas responsabilidades. Vostede púxose ao frente de un proceso de fusión que o BNG non apoyou e que, porque lle dixo que tiña moitos perigos para o futuro. Foi vostede que impactou co Grupo Socialista deixar sin efecto a Lei de Caixas que aprobara este Parlamento. E foi vostede quen aprobou a bancarización das extintas caixas. Son as súas responsabilidades. E a nós, señor Núñez Feijóo, tranquilidade. Eu, sinceramente, silencio, parece, por favor. Me parece... Silencio, por parece, favor. Ben, e señor Núñez Feijóo, vostede o que ten que decirnos é que vai a pasar no futuro, é que vai a facer o presidente da Xunta de Galiza. Mire, comisión de investigación.
leva vostede durante varios meses negando e votando en contra deste Parlamento de que se podan investigar aos exdirectivos das Caixas. E faino porque efectivamente sabe que hai responsabilidades que mesmo poden ser penais e quere evitar que esa situación chegue. E nega aos galegos e as galegas saber que pasou coa xestión das Caixas e futuro para o noso país, futuro para o sistema financiero. A única alternativa para poder superar un modelo fracasado que está arrasando a nosa sociedade é apostar pola banca pública galega. Se vostede non fai nada, o que vai a ser é cómplice do espolio do noso aforro. Nos estamos poñendo unha alternativa concreta sobre a mesa. Temos un tema ben estudado con un documento que creo que vostede debería de coñecer. E o grave, señor Núñez Feijó, é que vostede non fai absolutamente nada. Absolutamente nada. Conviértese nun espectador. Remate, por favor, señora Pontón. Que require que a Xunta de Galiza faga algo. A nós, desde logo, parécenos que a banca pública galega é a única alternativa frente a un modelo fracasado. A única alternativa que temos para poder ter uns instrumentos financieros que financien ao noso tecido productivo e unha banca que non teña escándalos como os das... Moitas gracias, señora Pontón. Lamentamos, señor Núñez Feijó, que vostede, máis unha vez, se convirta nun títere do Goberno Central e da banca. Moitas gracias, señora Pontón. Moitas gracias.